Se tivera a sensibilidade dun artista, isto sería unha obra de arte, pero non é máis que un anuncio de televisión. Derradeira sesión se exhibe por estas fechas en la compostelana Casa de la Parra. Es un proyecto colectivo del gran fotógrafo Manuel Sendón y de su hija Olaya. Los dos abordan desde diferentes maneras la muerte del cine como fenómeno colectivo. Vamos a hablar de este proyecto y de otros muchos. Hoy se sienta con nosotros Olaya Sendón y sabemos más de su biografía en la voz de nuestro compañero Álvaro Veiga. Olaya Sendón nació en Ourense y se licenció en Comunicación Audiovisual por la Universidad Autónoma de Barcelona. Desde 2002 es docente en la Escuela de Imagen y Sonido de A Coruña. Ha realizado, entre otros muchos, vídeos sobre el fotógrafo de Muxía Ramón Caamaño, que se exhibieron en las sedes de Caixanova de Vigo, Ourense y Pontevedra. Diario de cicatrices, proyectado en el CEGAC dentro del Curtocircuito 2006, y Yogures Comunicantes, que ganó el premio Curtos en la Red. En 2006 presentó TIFF 2006, un trabajo interactivo que usó el escáner como medio de expresión artística dentro de la docencia y que obtuvo el tercer premio a la innovación educativa de la Consellería de Educación. Su trabajo se proyecta a nivel nacional a raíz del documental A Casa de Lola de Andrés, en la que denuncia la especulación inmobiliaria en el pueblo de Sardiñeiro, en Fisterra. Más adelante realiza un 2-3 Rodando, un documental sobre las galescolas encargado por la Secretaría de Igualdade e Benestar Social. Hoy presenta en la Casa de la Parra Os fabulosos Irmáns da Luz, seleccionada para el Festival de Cine de Málaga dentro del proyecto titulado Derradeira Sesión. Se trata de una propuesta colectiva en la que se unen un documental y las fotografías de Manuel Sendón para abordar una triste realidad: la muerte del cine de antaño. Bienvenida a Espacio de Arte, Olaya. Gracias. Presentas en la compostelana Casa de la Parra el documental Os fabulosos Irmáns da Luz. ¿En qué consiste? Que, por cierto, pertenece a una segunda parte de un proyecto más amplio que se titula A Costa Difunta. ¿En qué consiste? Vale, Os fabulosos Irmáns da Luz forma parte, como ti ben dixeches, de Costa Difunta, pero tamén forma parte dun proxecto conxunto con meu pai, con Manuel Sendón, chamado Derradeira Sesión. E o que presentamos na Casa da Parra é esta obra común, composta coas fotos del e co meu documental. Non? O meu documental, Os fabulosos, o que trata é de revisitar todos estes espacios de cine que foron espacios outrora, que ahora mesmo non o son, que son espacios totalmente deshabitados ou incluso reconvertidos, e reproxectar neles unha película como se facía antano, non? E entón, basicamente, eso do que trata, non? É un documental que fala do cine como fenómeno colectivo, pero a través dos espacios que o acolleron. ¿Cuántos espacios podéis haber revisitado? Vale, aí hai que distinguir entre os que visitou meu pai, os que forman parte das fotografías, e os que fixen eu. Como comentábamos antes, Os fabulosos Irmáns da Luz forma parte dun proxecto que se chama Costa Difunta, non? Que o que trata é sobre a Costa da Morte. Entón, os cines que me interesaban a min non eran os cines de Galiza, sino os cines da Costa da Morte en concreto. Entón, o percorrido que eu fixen para facer Os fabulosos foi únicamente comprende o que é a Costa da Morte. Sen embargo, os cines que traballou meu pai dende Derradeira Sesión comprenden toda Galiza, non? Entón, aí hai unha pequena diferencia. Por outra parte, eu non só revisitei os espacios xenuinamente que foron cines, non? Sino que a maiores revisitei os espazos donde Caamaño poñía o cine tamén, non? Que non tiñan por que ser forzosamente cine, sino que non o eran, porque non existía, sino que eran bailes, ou o millor era un mercado, ou o millor era unha casa, ou un taller mecánico. Entón, tamén me fun a esos espacios, non? De hecho, le rindes homenaje a Ramón Caamaño. Así, en breves líneas, ¿cómo era su figura? O sea, ¿quién era? Vamos a ver, evidentemente o documental está dedicado a él, porque si
naceu, o documental Os Fabulosos, naceu a través da figura de Caamaño, non? Eu daquela, o proxecto Costa de Funta trata diso, non? E me interesaba moitísimo ver como o pasado remoto, o pasado que estudamos nos libros de historia, etc., etc., estaba moi presente a nivel vivencial, non dentro da Costa da Morte, non? Me explico con eso, non? É dicir, a Costa da Morte é un espazo que está moi protexido a nivel xeográfico, é dicir, e moi aillado, non? E entón ali perviviron partes deste pasado, casi poderíamos decir mitolóxico, non? Entón, a chegada do cine, por exemplo, que é algo que nos estudamos nos libros, pode verse a través de un espacio tan pequeno como a Costa da Morte como algo que pasou hai un par de xeracións, non? Entón, inda hai testemunhas vivintes dese primer momento de encontro co cinematógrafo, non? E na Costa da Morte o encontro co cinematógrafo pasaba por Caamaño, non? E Caamaño era un tío moi especial, non? Era un tío que vivía nunha realidade que el trascendía, non quero explicar con isto, que sempre tivo algún tipo de inquedanzas, non? Que eran un pouco orixinais, non? Dentro dese espazo da Costa da Morte moi empobrecido e moi aillado, non? De todo o que estaba a acontecer. Yo recuerdo que recogíais en el catálogo esta anécdota que yo jamás la había escuchado, ¿no? De que en los caramelos de no sé qué años, pues venían como, bueno, films que él iba recogiendo e hacía su propia película. Bueno, eu a primeira vez que escoitei falar deso non foi a Caamaño, sino ao meu avó, xa que debía ser unha práctica bastante xeralizada, non? Pero sí é certo que regalaban cos caramelos fotogramas de película, pero fotogramas, é dicir, en negativo. E o que facía Caamaño era ir pegando un fotograma detrás doutro para logo proxectarlle os rapaces, non, en Muxía. E facía películas que non tiñan ningún sentido, non podían ter algún tipo de sentido dadaísta, pero pouco máis, non? Entón, no catálogo está reproducida algún desas culeñadas que lle chamábamos, non? Porque era unha Tú tamén lo que montaxe... hiciste en la presentación en la punta da barca, tamén retomaste outra idea de él ya que venía, claro, de los alfileres. Ben, eu sempre que traballo fago unha estrea, non? Sempre penso que as estreas non poden ser simplemente un espazo para mostrar unha obra, sino que a maiores teñen que escenificar ou representar o que esa obra significa, non? Entón, na Casa de Lola Andrés o estreamos nun dos sitios onde Caamaño puxera o cine en Sardiñeiro, que era un taller mecánico, se ve na peli, e mandamos vir os veciños aí, fixemos como unha premier en categoría, non? En plan, cunha alfombra vermella e todo isto. Para os fabulosos tiñamos a maiores outro sentido, non era só levar o documental A Costa da Morte para facer unha homenaxe, non, a todo o que significa, sino que a maiores tiñamos todo este espírito casi circense que representaba o cine de Caamaño, non? E se nos ocurriu que era un espazo extraordinario, pois recuperar o sitio onde Caamaño tiña colocado os seus chiringuitos onde vendía as postais xa cando era un pouco máis maior, non? E a súa vila, non? Como era Muxía. Entón, nos facilitaron este espazo que hai na punta da barca e o que montamos ali foi toda unha escenificación do que era o cine en época de Caamaño, non? Entón, máis circense quizás que outra cousa, a voz en off que hai no documental a fixo Gustavo Pernas en directo, había unha alfombra vermella que percorría todo o santuario, logo evidentemente tiñamos que xogar tamén coa figura de Caamaño, e Caamaño o que facía era, cando proxectaba a estos pequenos, non, que falábamos, non, que lles poñía os cachos, os pedazos de caramelos, pois o que facía era cobrar un alfiler, non? Lles cobraba diñeiro, lles cobraba un alfiler que probablemente eles sisaban da casa, non? E que logo Caamaño, cando xa tiña varios, revendía, supoño que as propias nais dos nenos, non? E nos fixemos o mesmo, é dicir, entón tiñas que traer un alfiler, un alfinete, para entrar na estrea e con todos os alfinetes que acadamos, que foron moitos, pois reproducimos unha fotografía que está no catálogo. Y si hablamos de muerte del cine, bueno, de muerte nada, porque aquello estaba, ¿cómo estaba, no? Sí, non, estaba moi preocupada, non? Porque estábamos a falar de xaneiro, en Muxía. E a 2 días de facer a estrea, había unha alerta vermella, alerta laranxa, non era vermella,
de temporal, non? De feito non se puido montar a carpa hasta o día anterior, bueno, todo era moi preocupante, non? Entón estaba moi preocupada, movimos todo o que puidemos o docu, a idea era moi boa, entón a miña xente se animou moitísimo e ao final chegamos a ter, non sei canta xente podía haber, pero 500 personas perfectamente. Esta carpa casi se nos quedou un pouco pequena, non? E sí, non, funcionou moi ben, pero sí, claro, non ten nada que ver, o sea, o que vendíamos era outra cousa, non? Era un espectáculo, era recuperar, era un canto de cisne, non? Algo así. Por que te decantaste por el mundo del cine, Olalla? Eu? Pois, non, a verdad que non o teño moi claro, creo que foi así algo bastante paulatino, non? Foi surgindo. Home, o mundo da imaxe é algo que eu teño moi presente na casa dende que era pequena, o meu pai é fotógrafo, entón eu dende pequena xogaba coas diapos do meu pai que me iba pasando, que tal. O que pasa que a min sempre me pareceu que había que representar as cousas de outra maneira. Ou igual tamén foi un pouco dese de por reacción familiar, non vou a facer o mesmo que fai meu pai, pero vámonos por outro lado que se lle parece, non? E máis que nada eu creo que foi un pouco porque nunca me plantexei tampouco outra cousa, o sea... Olalla, si te parece vamos al primer documental, A casa de Lola de Andrés. Una historia sobre una casa doliente que fue, bueno, derribada para construir bloques de viviendas y, en definitiva, abordando la brutal transformación del territorio. Sí, bueno, a casa de Lola Andrés ten unha historia particular, non me refiro, sí que é unha casa doente, sí é unha casa que meu pai tiña fotografiado incluso antes de empezar xa co proxecto máis en serio, non? Pero todo surxiu o primeiro día que empecé a gravar, que tiña a cámara, ainda non tiña o son, e entón me enterei que estaban derrubando unha casa, non? E eu, como o meu proxecto daquela ainda non falaba sobre a especulación urbanística, non falaba sobre a transformación do entorno, máis que como parte desa reestructuración social, non? Que supoñía a chegada das tecnoloxías a Sardiñeiro ou a Costa da Morte, non? Entón me fui a gravar aquela casa, fixen os primeiros planos, que son os que forman parte dos créditos, non? Que é o derrube, e a partir de aí empecé a seguir un pouquiño que o que lle pasaba a aquela casa, non? Como se iba facendo os cimentos, como, bueno, que era como se iba transformando hasta convertirse no edificio de non sei cantas plantas que acabou sendo, non? Por outra parte, eu estaba escoitando todo o rato nas entrevistas como a xente me contaba como a casa de Lola Andrés era o centro do pueblo, como ali viñan os cegos a contar as historias, como eran as reunións de pandereteiras. Un centro cultural. Sí, era como un centro cultural, non? Pero a antigua escala, non? Entón, eu non ubicaba que esa era a mesma casa que eu levaba filmando todo o verán, porque eu pensaba que a casa de Lola Andrés era outra que había ali, moi fea, toda de gresita e tal, non? E a 2 semanas de rematar a montaxe, que daquela ainda se chamaba Costa Difunta o proxecto, funme a buscar uns planos recurso para unhas entrevistas que tiña, porque precisaba imaxes, non? E me puse a gravar o que eu pensaba que era a casa de Lola Andrés. Sorte que pasou por ali un veciño, non? E dixo, pero ti que faz? E digo, non, estou filmando que era a casa de Lola Andrés. E esa non é aquela, non? E era aquela casa que eu levaba seguindo, da que o meu pai fixera aquela fotografía, que, bueno, unha fotografía que me parece espectacular. Y bueno, y todo el trabajo, ahora que lo mencionas, todo el trabajo de Casas Dolientes, claro. Que saben, los espectadores saben que se sentó Manuel Sendón y un trabajo tamén, un recorrido por todas las casas ya a punto de desvanecerse por toda Galicia. É moi curioso eso, porque parece que sempre traballamos en paralelo, non? E moitas veces si é así, non? No sentido de que si Derradeira Sesión é un proxecto que fixemos conxunto, que de alguna maneira as fotos do meu pai nacen do documental Os Fabulosos, pero no caso de Casas Doentes e a casa de Lola Andrés foi algo totalmente que non se buscaba esa confluencia, sino que nos atopou, non? Quero decir, xa dixen que a casa de Lola Andrés era un traballo que eu quería facer sobre a búsqueda do entorno ou a búsqueda do pasado a través de unha zona que sempre se mantivera moi aillada, pero, sin embargo, acabou sendo un documental sobre a transformación do entorno, non? E sobre este mundo que se derruba para xerar outro que é totalmente alleo a nós, non? Foi máis casual que outra cousa, non? Porque cando me puxen a traballar con outras intencións, de repente aquel fenómeno era tan heavy, tan bestial, que se comeu todo o que era a miña intención primeira, non? Para convertilo en algo que me parecía moito máis útil naquel momento, non? E era a transformación do entorno coa reestructuración social que eso implica. Y en este caso, un lugar puntual, con mucho significado para tu corazón, el Sardiñeiro. Cuéntanos. Sí, evidentemente eu sempre creo que non se pode falar de absolutos ou de universais, non? Vacíos, sino hai que falar sempre dos universais a través do que se conoce, non?
e no meu caso que coñezo é a Costa da Morte e é Sardiñeiro, e é do que me apetecía falar, non? Entón, é curioso, porque eu sempre coidei que eso, pois que as cousas das que mellor se pode falar son as que aún lle saen de adentro, non? E, por suposto, tanto o pai como a min temos unha moi forte vinculación con esa zona, non? E entón empezamos falando deso, pero en realidade do que fala a Casa de Lolandres é algo moito máis xeralizable, non? E a través dese particular ti podes chegar a conceptos moito máis universais, non? Bueno, si te parece, una gran conocedora de tu obra es la doctora en Historia del Arte y galerista Concha Fontela. Vamos a escuchar a ver lo que nos comenta. Bueno, a exposición de Manuel Sendón e Olaya Sendón na Casa da Parra pareceme, bueno, unha exposición extraordinaria por moitas cousas, non? En primeiro lugar porque son dous xeracións, padre e filla neste caso, que relacionan extraordinariamente ben o seu traballo. Pero sobre todo importante porque é a recuperación da memoria histórica do noso país en algo tan importante como é o cine, non? O cine, a fotografía e o cine duns lugares que teñen tanta emotividade para toda Galicia, non? O Fisterra, o principio en Fisterra, as primeiras experiencias no cine de Ramón Camaño en Muxía realmente son sorprendentes. A partir de aí empezar unha investigación de percorrido por toda Galicia buscando esos espazos xa sen uso, xa abandonados, pero cunha riqueza plástica extraordinaria que recollen fenomenalmente ben as imaxes de Manuel Sendón. Vídeo e fotografía, caixas de luz, luces e sombras presentes nesta obra que xa é unha instalación que eu non podo deixala de ver no seu conxunto porque unhas obras ilustran a outra, as outras fan unha interrelación perfecta, non? É realmente un diálogo extraordinario entre dous artistas dunha talla, diferentes xeracións, como decía, pero dunha talla extraordinaria do noso país e que nos axudan a recordar o noso patrimonio. Un patrimonio esquecido por moitos, dun espectáculo do cine, de algo que foi espectáculo, ademais, do cine que estamos acostumados a ver agora de xeito privado, como un espectáculo colectivo. Dos feitos máis interesantes que eu vi nos últimos tempos foi a presentación precisamente de Irmás da Luz en Muxía, unha tarde de inverno extraordinaria, non? Rememoraba a xente, un espectáculo colectivo, esa sociabilidade do mundo do cine que tamén reflexaron os dous, un en imaxes fixas, outro en imaxes en movimento, pero sempre co recordo, ca memoria, con ese talante de valor polo noso, como esta parella de pai e filla transmite para todos, non? Realmente a exposición da Casa da Parra pareceme sinceramente emocionante, absolutamente emocionante. Bueno, completísimo, ¿no? Porque además, bueno, voy a apuntar algo que no ha comentado, lo de esas, bueno, como bien ha dicho Concha, las fantásticas cajas de luz. ¿Cómo os habéis esmerado en todo? La escenografía, como esos telones, ¿no? Eso, sí. Las chinchetas. Bueno, é o que se comentaba igual antes, non? É dicir, nós cando facemos algo, xa sexa o que falamos antes no caso da estrea, ¿no? Pero tamén na hora de poñer en situación ou poñer en espacio algún traballo, somos da idea de que non se pode facer de calquera maneira, non? E as imaxes tiñan que ser coherentes co formato co que se traballa, non? E neste caso, no caso das imaxes do meu pai, parecía que o que tiñan que convertirse eran imaxes luz, non? Non valía a reproducción fotográfica, sin máis de todo iso, sino que a potencia que se podía chegar a ter con unha imaxe luz iba a ser moito mellor. E a maiores tamén era o noso interese plantexar que a visita á exposición fose un percorrido polo que nos queremos decir, non? Entón, ti entras atravesando un telón vermello, non? Como os antigos, xa na entrada tes
as cartelas como se poñían antes cos fotogramas das películas, non? Pero neste caso son as fachadas dos cines, non? Entón, ti vas entrando, atravesas todos os espazos en unha completa oscuridade, non? Con estas caixas de luz, estos espazos que parece que están reclamando, pois de alguna maneira, unha xustiza, non? Un volver a ser revisitados, un volver a ser vividos, e finalmente, a través dun neón, non? Ou de outra caixa de luz onde sale os fabulosos Irmáns da Luz, chega xa ao momento onde a película se proxecta nesos espacios, non? E nese caso estamos a falar dos fabulosos Irmáns da Luz, non? No sé si... Como bien ha dicho Concha Fontenla, dos generaciones bien diferentes complementándose, trabajando en equipo. Como se trabaja con tu pai? Bueno, xa non é porque sexamos xeracións diferentes, é que o meu pai, entón todo isto se complica máis. Home, se traballa moi ben, eu traballo moi ben con el, evidentemente, nos coñecemos de toda a vida, non? E iso axiliza moito, non? E o feito de ter pois puntos en común ou intereses en común ou poder traballar xuntos. Discrepancias tamén. Home, discrepancias, por suposto, e as discrepancias son moito máis heavy, non? Cando xa hai a confianza suficiente como dan 31 anos de vida, non? Entón, si é verdade, pois que os dous temos unha maneira moi semellante de traballar. Cando alguén se ven a traballar con nós, sufre, porque xa somos un pouco caóticos na organización, estamos sempre dándolle voltas a todo, e entón, si é verdade que a xente se despista moito, non? Porque eu cando vexo o meu pai currar, de alguma maneira estou vendo un reflexo, non? Do que serei eu de maior, o sea, directamente, non? Porque sí que temos toda esta historia de voltarnos locos, ou un intentando mandar o outro continuamente, todo isto, pero bueno, non, se traballa moi ben e probablemente pois mellor que con calquera outra persona, non? Este proyecto de Costa Difunda tendrá una tercera parte. Sí. ¿Nos puedes adelantar algo? Sí, outra vez en paralelo con meu pai tamén, curiosamente, non? Sí, como falaba antes, Costa Difunto que intentaba era recuperar ese pasado mitolóxico casi, non? Da casa da Costa da Morte, non? Entón, unha dos intereses maiores que tiñan eso era pensar no papel do mar nese pasado remoto que supuña a vida na Costa da Morte, non? Entón, o mar era un elemento fundamental para entender isto, non só porque era o elemento aillante, sino tamén porque, curiosamente, e a pesar de vivir pois, tan alonxado do que era a realidade en outros sitios, non? E estou falando incluso que outros sitios é Santiago, xa non hai que irse a París, non? Pois, a pesar de todo iso, os grandes inventos e os grandes avances atravesaban a unhas poucas millas cargados nas grandes liñas transatlánticas que chegaban ata América e que pasaban todas moi pertiño de Fisterra, non? E con isto que se xeraba? Bueno, pois que moitas veces, cando tiñan que soltar certa mercancía, porque viña un temporal ou había incluso algún naufraxio e todo isto, pois moitas desas cousas chegaban á praia, por exemplo. Quero decir que a primeira vez que chegou unha bombilla de 100 vatios a Sardiñeiro, a trouxo o mar. Apareceu na praia, non? E todo eso podes imaginarvos como pode ser entendido, non? Nunha sociedade que vivía de alguma maneira moi anclada no pasado, que de repente o mar os nutrira de cousas extraordinarias, non? E entón era toda unha serie de historias ou de casi poderíamos denominar lendas, non? Que sempre se contaron oralmente, pero que corren o perigo de permanecer simplemente nas tabernas ou nas charlas de avoa neto, non? Entón, e se engloba dentro del proxecto, perdona, Crevas? Claro, Crevas é a terceira parte. Entón, Crevas o que fala é destas cousas que chegan á praia. É dicir, eu estou falando de hai moitos anos, pero ainda siguen a chegar cousas. Dende aí ben pouco chegaron impresoras á praia, ou chegan televisores, chegaron canastiños para... O sea, e toda a xente sae en romería a buscar todas estas cousas, non? Entón, tanto o meu documental, que está en proxecto, ainda estou empezando, como quen di, como as imaxes do meu pai, que tamén ten unhas fotografías sobre Crevas, falan desto, de como as cousas chegan á praia, como isto construe un imaginario. Meu pai, a través dunhas fotografías que son casi escultóricas, non? Sobre estos obxetos, e eu a través das historias que a xente conta, non? Que son absolutamente espectaculares.
Sí, y volvemos a citar a Concha para hacer hablar de esa recuperación, de esa memoria histórica, con el siguiente proyecto, que es Tendas, que también es recuperar el comercio tradicional frente a los grandes centros comerciales. Sí, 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 bueno, Tendas está ainda bastante en proxecto, é dicir, ainda non bueno, pero vamos a finalizado, pero falemos del, si non hai problema. Bueno, Tendas xa non ten que ver coa Costa da Morte. Tendas ten que ver máis ben con unha rutina de vivencia, non? É dicir, a min, eu vivo en Coruña, bueno, pois, San Juan Castro Mosquera, aí perto do Mercado Santa Lucía, e a mí me gusta moito o feito de que ti teñas unha tenda de referencia, ti podas ir ao mercado, que ti a mercería sexa aquela, a ferretería sexa aquela, que aí a señora che coñeza, che fale, se interese por ti, saiba o que levas, o que non levas, saibas por que levas esa froita e non outra, che recomende cousas. E todo isto surdiu a partir de que de repente unha das tendas que máis me gustaba, na que me sentía como ben a gusto, pois pechara. E a partir de aí empecé a ver que non era un fenómeno aillado, bueno, xa o sabía, non? Pero o sabemos todos, pero empecé a mostrar interés por iso, non? Sino que todos esos pequenos comerciantes que había poblando toda a rúa de San Andrés, todo Monte Alto, etcétera, etcétera, estaban cada vez a pechar as súas tendas ou a convertilas casi en fantasmas, non? Dentro mentras, por outra parte, se abrían grandes centros comerciais que son totalmente asépticos, que donde podrías estar en Coruña como podrías estar en calquer outro lado, non? Que son todos iguais. E entón, o que pretendemos é buscar un pouquiño reflexar ese ambiente de tenda, esa atmosfera de tenda. Non só polo impacto desa imaxe de case de casa de bonecas, onde se ve todas as cousiñas colocadas nas estanterías, etcétera, etcétera, sino tamén esa atmosfera de coñecemento do cliente, casi a ubicación do cliente como outra cousa, non? E un pouco é o que se intenta facer con tendas, non? Vai a ser un formato un pouco máis lindante co que podería ser a videoinstalación que un documental en sí mesmo, pero sí estamos trayendo. Bueno, Olaya, se nos ha ido el tiempo, nos han quedado un montón de proyectos sin comentar, por ejemplo, proyectos más educativos, trabajando con el escáner, también con las Galegoscolas, pero casi ya para terminar, parece que se cumple la profecía de Edison, ¿no? Diciendo que los cines, pues que iban a terminar muriendo. Sí, bueno, non é que fora profeta o pobre home, non? Non, simplemente el tiña unha maneira de entender o cine que era diferente da que despois pareceu triunfar con Lumière, non? É dicir, el propoñía algo máis parecido que eran unha máquina tragaperras, non? Onde ti poñías a cabeza e vías o cine únicamente na túa compañía, non? A partir de aí chegamos a outra cousa, non? Que era o fenómeno colectivo do cine que propoñía Lumière as proxeccións con xente, non? Donde a maiores, e a min é o que me gustaba, había unha película paralela, non? Unha era que se mostraba e a outra era a da xente que dende as butacas facía barullo, interactuaba coa película, etcétera, etcétera. E, home, está claro que, a pesar de que eso foi o que pareceu triunfar, ou parece que a onde tiraba o cine, pois ti agora vas a unha sala de cine e as salas xa non teñen nada que ver con aquelo, son totalmente asépticas, ti tes o teu sillón ben delimitado, estás como se estiveras solo e evidentemente non hai ninguna interacción e iso é cando vas ao cine, non? Porque ahora xa tes a posibilidade na casa de ter o teu home cinema, co teu proyector, co teu non sei que, e aí xa nos metemos en Edison 100%, ¿no? O sea que parece que al final... Pues nosotros, gracias a vosotros, gracias al trabajo conjunto, en este caso, en esta exposición de tu padre y tú, pues volveremos a disfrutar del antiguo esplendor de estas míticas y antiguas salas de cine. Muchísimas gracias Olaya, por haber estado con nosotros. Su trabajo consiste en realizar documentales de alto valor estético, sociológico y moral. Olaya Sendón se ha sumergido en la Costa de la Muerte, ha hablado con sus vecinos para ver y comprender cómo vivieron la llegada de esos cines. Cines que han poblado todo nuestro territorio. Cines míticos que gracias a las fotografías de Manuel Sendón y a los documentales de Olaya vuelven a refulgir en todo su antiguo esplendor. No se pierdan la fantástica exposición de la Casa de la Parra titulada A Derradeira Sesión. Allí les emplazo y aquí la próxima semana para seguir hablando de arte. Muchísimas gracias. Se tivera a sensibilidade dun artista, isto sería unha obra de arte.
pero non é máis que un anuncio de televisión.